Señor Rueda, vostede ten que vir aquí e falarnos de independencia, porque, claro, é moito máis fácil falar diso que falar dun sobrecuste de 470 millóns por construir un hospital máis pequeno e con menos servizos. Claro, ten que vir aquí a falarnos de Maduro, porque vostede prefire iso que ter que falar de como están utilizando os cartos públicos para beneficiar a empresas amigas do Partido Popular e empresas vinculadas con familiares do Partido Popular. É vostede o presidente máis servil a Madrid que recordamos. Teña un pouco de respeto polo cargo que ocupa e dunha vez por todas deixe de ser o monicreque do señor Feijóo e póñase a traballar para defender os intereses dos galegos e das galegas. E quero rematar con 3 preguntas que son moi sinxelas, sí ou non. A primeira é, vai defender que Galiza teña unha quita da débeda, sí ou non? A segunda, vai vostede permitir que Galiza sexa a única nación histórica que non teña a chave dos seus cartos, sí ou non? E a terceira, vai vetar as comparecencias que solicitemos na Comisión de Investigación, sí ou non? Falo da súa e da do señor Feijóo. Non sei se é que aínda non nos pode responder porque non lle mandaron o argumentario de Génova.